Sodes miles de persoas observando vos. Dádelle ao persoal que alí vos agarda. Non fagades tapón no acceso ao foso. Lembrade que as beiras dan pra moito. Pra quen lle resulte de grande interese, a obra pode seguirse desde as pantallas instaladas pra ocasión. Un momento, por favor. Coa entrada do ariete e dos fogos de artificio, a obra remata e continúan os concertos. Non demores en saír do foso sen tampouco apurarte. Non está prohibido o uso de móbiles nin sacar fotos con flash. Tampouco está prohibido rir, brincar ou chorar. Estimados espectadores, a representación teatral vai comezar. Tic, tac, tic, tac. Froito da consumación carnal entre unha meiga e a maior institución gobernante, nacerá o liberador dos oprimidos e o vingador das tiranías reinantes. Como garante do consuro durante a execución do acto, os dous deberán enfouzar os seus corpos despidos en licor café, trincar unha pluma de corvo moribundo e recitar arreo. Auribus teneo lupum, auribus teneo lupum, auribus teneo lupum, auribus teneo lupum. Mais o meigallo conleva consecuencias fatais e irreparables. Unha vez suceda o parto, a quen o executa agardaralle unha morte tráxica e a quen o padeza transformarase nun auténtico monstro. Tic, tac, chegou a hora. Benvidos a Vimianzos. Nacín o sábado primeiro do sétimo mes. Hoxe celebraría o meu 25 aniversario. Mais a necrose que se expande polo meu corpo tenme algo contrariada. Necesitarei un especialista. Sí, se cadra un forense. Escoitades. O meu corazón latexa cada vez máis a modo. E sospeito que cada fío de alento poda ser o derradeiro. Fin de traxecto, báixome da vida. Alguén quere unha tapa de orella? Mais o repugnante ser aquí presente non adoece de enfermidade algunha, nin rastro de peste, disentería ou escornavirus. Eu son o resultado da aplicación inflexible das leis feudais. Culpable? Irmandiña. Merecíao. Irmandiña. Mais quen veño sendo eu? Abride. Aguantade, pero. Hai que agarrar, hai que agarrar eso. Desde o día que nacemos e nos cega o brillo do sol, hai moito máis que ver do que se pode ver. Hai moitos máis tesouros dos que se poderán describir. Mais, baixo a luz do sol, endexamais seremos diferentes. Grandes e pequenos debemos convivir no ciclo sen fin que a todos nos move e debemos buscar para acadar o noso gran legado no ciclo sen fin. Preséntovos o liberador do pobo irmandiño! Preséntovos o meu fillo, que acabará co castelo e os seus moradores! Preséntovos o meu legado! Es meu fillo, un can trompeta. Festexade con nós a revolta irmandiña! Saíde! Vamos! Saíde! Nacéstedes para resistir ou para ser sometidos? Saíde inmediatamente do meu xardín. Non vos din permiso. Queixareime ao vizconde. Miña esta terra! Terra non é máis co chan que piso. Moita altiveza para ser campesiña. Algún nobre proveito ultimamente? Aproveito a protección feudal, obsequio aos fieis e leais. Saíde aos balcóns a aplaudir ao vizconde. Nin que foras un columnista da Voz falando de don Amancio. Porca porrera! E ti con esa criatura. Aos teus anos prende o forno. Sen pai, vas de moderna. Ou... Claro, es unha meiga. Collede a unha meiga. Meiga moderna! Pero meu fillo sí que ten pai! O mesmo vizconde! E mexas que non sexa o do teu! Xa non, sabes? A cebra non ten que correr máis ca leona. A cebra ten que correr máis ca outras cebras. Queimade por bruxa! Déixao quedar. Mais amargura produce sobrevivir sen capacidades nin axuda. Pouco durará. Ti sigue progresando cos alaridos, meu fillo. Au, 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 au. Que eu teño que seducir a un vizconde. Arrea! Que ben arden as meigas! Maldigo as cousas que me fixeron sentir tristura, mais teño que aceptalas. Obedecen a un destino. Soberbia xuventude, ficticio estado de ánimo que en valerosos suicidas nos convirte. Treizoame cos recordos este cerebro xa putrefacto. Quizás faime un favor. Datas, lugares, persoas, vestixios indescifrables. A pesar diso, lembro que amei e desamei, que gocei e sufrín, que loitei e sigo loitando. Dime, amor, que florece esta noite no teu rostro que coa luz da lúa reloce tanto? Sarna, animal, pegáchesma ti. É unha pandemia! Pero xa teño a vacina de Pfizer. A pastilliña azul, claro. Céntrate, Adonis falsificado. Imos ao importante. Hai que acabar co castelo. Imos entrar sen dificultades, verdade? Sí, entraredes en dificultades, serei o único garda, estarei eu só, pero entraredes... Quen? Pois os de sempre, quen van ser? Os insurxentes irmandiños. A mocidade de Axvalso. A falso. Axvalso. Asfalto. Axvalso. Ah, vale. Asbalso. Bueno, a ver, iso de mocidade tempo fugit. Xa, bueno. Agora reunímonos no lavadoiro e dis que van entrar tamén na revolta estes os do Cherincas. Os cherinsas. Cherincas. Cherinjas. Cherincas. Cas. Os cherincosos eses que solo pensan no fútbol. <laughs> Dis que son o relevo xeracional. Contáronme tamén que algún xa lee incluso máis que o Marca. Pero non se levaban mal. Como o can e mailo gato pero todos somos porcos e coa piara chea felices curamos. <laughs> Vaia célula terrorista. Son votantes de Bildu fijo. Cariño, tiñas que deixarmo a min. É un asunto testicular, nótalos? Zampabolos machista. Orfa e de fogar en fogar. Crieime soa e ninguén me quería. Todos ansiaban entregarme ao vizconde, que, por certo, aínda me busca por ser bastarda del. <laughs> Que vas ser ti a filla do vizconde? A lenda di que o bastardo é un varón. A xente sae do armario e admite a súa propia identidade, non a que lle dita o seu corpo. Eu fuxín, sobrevivín e loitei soa. E agora aquí me tes con 15 anos guerreira porque deles foi veleidade. E ti? <laughs> Ti vividor non me ves capaz? Aínda non naceu femia que mandase. Fan falta... Cariño, protéxete no calor do meu amor. Nada máis. Non tes nin idea, rapaz. O teu amor non arde, só bota fume. E dime unha estupidez máis e arríncoche o pescozo. Notas agora os meus ovarios? Eh? Nótalos. Nótalos. Algunha vez tremeches tanto por unha muller ata mexarte enriba? Oh! Que foi? Resulta que non son un porco calquera. Pero... Son o fillo da vizcondesa. Un lobo. Pero, entón... Ti, nós... Todo é unha trampa. Vamos a ver. Os insurxentes deben pagar a súa condena. Dunha porca así aproveitas ata a pezuña. Ven, porquiña, ven. Deixa que te unte toda ca miña manteiga. Adobaría todo o lomo que me deixes acariciar. Lamberíache todo ese xamón. Pero que tan porca me es. Ules a moi porca. Ese touciño, que pase fames. Pero, daquela, a revolta fracasará. Filliña, sempre fracasa. Ano tras ano. Todos estes pringados non pasarán do foso. Vente! Esquezámonos cunha festa inesquecible! Para, traidor! Sodes unha manda de abusadores, non comigo! Non sexas tan beligerante! Es miña! Rapaces, que comece a festa. Acabade con todo. Credes que podedes distinguir entre pracer e dor? Entre consentimento e violación? Amputación dunha man, xordeira, desprendemento de útero. E demente? Si, demente, trastornada. Quen non? Navego agora con mestría entre océanos de angustia, atravesando treboadas de esquecemento. En cada parte da miña mente hai unha cicatriz, un vago recordo que ás veces faime lembrar. Faime lembrar que Deus sempre chega tarde. Por fin. Despois de 10 anos de encarnizado traballo, Caeliem Arram Gloriam Dei. O artiluxo total. A campesiña que nunca se cansa. 80% de aceiro. Cero consumo. Cero emisións de CO2. Vela aquí a Super Labrega. Vexo que non vos impresionou moito. Non vos dixen que ten sensores de detección de cultivos? Sorprenderíavos se soubésedes en canto está valorada. Adentro. Canto credes? Adentro. Defensores. Canto? Va, iso é o de menos. O importante é o seu rendemento. Adentro. É capaz de coller catro sachos nunha man e labrar máis que calquera irmandiño. Admirade. Admirade a miña creación. Adentro. Non vos gusta? Vaia, é un público exixente. Pero bueno, está feita con material ecolóxico. Ten tubos de PVC. E vale moito. Teñen que estar dentro os defensores, joder. Agárrame un collón. Iso é o de menos. Xa vos dixen. Aquí tedes a Super Labrega. Defensores. Eh? Vaia, vexo que non vos vou convencer. En calquera caso, xa a veredes en acción e xa veredes traballando nos vosos campos, porcos irmandiños. Oh! Oh! Señora vizcondesa, benvida. E o señor vizconde? Do castelo para nada sae. Volveuse un ser temible. E ben, dicídeme, monxe chalado, que queríades mostrarme? Alteza, preséntolle a ferramenta máis productiva e servicial nunca antes vista. A superlabrega. Equivale a 10. Que digo 10? Equivale a 100. A 100 deses porcos labregos irmandiños. Outro fracaso máis para o seu ridiculum vitae. Pero de que me estraño cando nestes paraxes o cura é o científico? Recoñecería ese fedor a quilómetros. Imposible! Nin rastro queda do cadáver que atopei na rúa. Nin sequera os xenitais atopei. Pero a esencia perdura. Podo. Sabes quen son? Eu sei quen fostes. Lembro a túa nai Sinto que se esfumara. Que ocorrencia. Oh, algún axuste pendente. Profanador de tumbas, quero que se desfaga dela. Como? Desfacerme de toda este I máis D? Sí. O progreso trae preocupacións. As preocupacións traen desesperanza que non lle quiten aos gobernantes o meirande pracer que lles queda. Brr! Outra política que despreza a ciencia. Bueno, terei que facer contigo un botafumeiro. Actas faula! Meu creador, meu torturador, vizcondesa! Sabíao. Apresádea! Querida, eu son esa negra sombra que sempre estará aí nos teus infortunios. Sabes que condena ten matar un clérigo? A crucifixión. Lévade ao castelo, o vizconde alegrarase de vela. Ao final vou eu só ao lado esquerdo ou que? Que pasou? Clarísima. Sí. Imos. Non imos. Que pasa? Que pasa? Vamos. A morte non entende de demoras nin de segundas oportunidades. A vosa total indiferenza acelera o fatídico desenlace. 25 anos! Non temo polo ruído dos opresores. Temo polo silencio dos oprimidos. Pero e se non fora así? E se sentirades rabia e ganas de loitar? Se loitásedes, non sería asasinada na cruz. Se loitásedes, non sería torturada e convertida nun cadáver de aceiro. Se loitásedes, este bebé non sería orfo e eu non existiría. Porque todas somos unha. Porque cada unha de nós é o resultado das desgrazas anterior. Porque temos que reaccionar. Este será o noso legado. Sexamos como o remate das cancións. Nacéstedes para resistir ou para ser sometidos. Armádevos! Collede os fachos! E a polo ariete! Asalto ao castelo! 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 Palafita presión! Lume! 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 Quitemos as cordas! Asaltar o castelo! Sexamos libres! Loitade! Imos! Lume! Demasiado tarde! Existo! Xurdirei como cadáver nesa aberrante ferramenta de tortura que lucides orgullosos en colgantes, tatuaxes e pendentes. Non hai peor agonía que a falsa esperanza da salvación. Aínda así reaccionastes e aquí estades. O destino, o meu destino non era ser heroína, senón mártir. Que vides buscando? Liberdade! Liberdade! Que hai, non te toca ou que? Hoxe non toca reparto de eólicas. Apuntádevos no concello. Horda de irmandiños revélase esta noite ante vós. E ti es para ir, si? Xa veixo o feitizo. Tragar con todo é o propio dos marráns. A vida é determinista. Non dubidamos das decisións, dos sentimentos, mais a vida segue un camiño preestablecido. Esta noite, e van 25, vides a este foso co propósito de acabar con nós. Mais estades indefensos, confinados, e non por casualidade. Benvidas a Vilaseco, benvidas ao Matadeiro Comarcal. Se seguides o rabaño, só pisaredes merda. Bé. Ui, perdón, que sodes porcos. Gardas! Firmes! Gardas! Foco! Espada, tío. Mamá, mamá, mamá. Non desistades, a liberación está próxima. Pelexa, fillo, pelexa! Churriña, non temos por que pelexar. Así é o amor, ás veces discutimos. Pero mírate, xa te mellorastes, tes todo no seu sitio. Pareces unha Kardashian. Garda pluma, Neruda! Nótala dura aí dentro. Lume! Gozas! Estéril resposta. Au! Sodes vingativas. Cal é a diferencia entre vós e nós? Sempre foches orgullosa e altiva. Pura fachada. Irmalditos, axudádeme. Como podedes guiarvos por un líder así? É meiga, e sobre todo muller. Perdoareivos esta perfidia. Seredes recompensados. Prometo festas gastronómicas. A fartar! Quero dicir... Non é tema baladí que os teus alaridos soen tan falsos como a túa procedencia. Porque non sodes unha loba. Saca ese burca. Prométoche que pagarás por todos os teus actos. Non me fales de promesas, neniña, que son política. Iso mellor, pregúntallo a teu pai, o vizconde. Benvida, filla. Levo moito tempo agardando este momento. Sinto a ira como crece no teu interior. Deixa que se apodere de ti. Nota a súa inmensa forza. Acepta os meus designios. O lado oscuro prevalecerá. Sé unha loba. Arqueiro! A liberdade está preto! E ti, fuxe moi lonxe e non volvas, que a vergoña e a desgraza sexan a túa compañía. E lembra que unha muller liderou o fin da opresión. Irmandiños! Somos libres! Somos libres! Que continúa o ciclo da vida! Asaltade outros 25 anos máis! Non deixedes de pelexar! Este é o noso legado! O asalto castelo! Que entre O asalto o ariete! Castelo! Asalto! Derribade estes muros! I see the walls, then see them fall. You break through.